Xouba fritida ou en empanada acompañada con cachelos e pementos de Padrón. O éxito desta fórmula foi tal que se esgotaron os 300 kilos de peixe adquiridos para a exaltación gastronómica celebrada esta fin de semana en Rianxo. Hai adquiridos porque xa foron pescalos no último día de faena e hai aproximadamente uns 300 kilos disponibles. Cando se acabe, acabouse, porque non hai máis posibilidade de traer máis. Hai complemento tamén, con tamén 300 kilos de mexillón que cedeu Omega e algún outro produto máis, pero a xouba é a que hai. Temos neste momento eses 300 kilos que salirán estas dúas xornadas para a súa venda. Esperemos que a xente aproveite e marche satisfeita con todo o que está xantando. Aos numerosos asistentes non lles importou ter que facer longas colas para degustar a súa ración na carpa instalada no campo de arriba. A probar unha poquinha xoubiña daqui de Rianxo que di que son as mellores. Está moi boa. Esta de millo estou probando, está rica. A de trigo ainda non a probei. E as xoubas están moi ricas. Muy bien, muy bien. Además un día estupendo, aquí se está fenomenal debajo de la carpa. Porque el solcito, ¿verdad? Está moi boa, si, a empanada tamén. A fan, o que comemos todo estupendo. Hasta o viño estaba bo. Ademais desta preparación tradicional, desenvolveuse un show cooking con elaboracións máis innovadoras, como, por exemplo, torrada de pan de millo con verduriñas asadas e xouba en tempura. Tratar con moito mimo a xouba de Rianxo, un produto tan especial, tan espectacular, que se colle con ese arte que o xeito, non? Que se respeta, que se va sacando unha a unha. Eso é algo que o que temos que intentar os cociñeiros, cando temos un produto así, e non estropealo. Esta 30ª edición da festa serviu ademais para reivindicar unha marca de calidade para a xouba do xeito de Rianxo, proxecto no que a confraría leva traballando máis dun ano e que próximamente será unha realidade.